Nova xornada de calor intensa e inusual en Galicia. Temperaturas moi altas dende primeira hora e que pola noite apenas refrescou. Mínimas de case 30 graus en varios lugares. A calor segue e pola tarde chegarán as treboadas. Mal, moi mal. Demasiada calor para este tempo. Veníamos a las 3:20, me parece, en 28 grados, digo, con razón, calor. En a porta da nevera e a beber. Que tal? Boas tardes. A Xunta ten activadas varias alertas por este episodio de calor. Laranxa no interior de Pontevedra e amarela en varias localizacións da xeografía galega. A calor aperta con moita forza e por iso as beiras dos ríos e as praias convértense hoxe nun destino excelente pros que poden. Xoel Rodríguez. Si, Antía, que achegarse ata puntos do litoral como este o xeito perfecto de escapar desta calor, pero desta hora aquí no Porto do Son atopámonos xa por riba dos 25 graus e desta hora esta imaxe que ofrece este areal completamente ateigado de xente, unha imaxe que de seguro se repite en moitos outros puntos do litoral da nosa comunidade. Desta hora, como dicimos, aquí 30 graus que contrastan desde logo cos 15 os que se atopa a auga. Estamos moi pendentes da evolución do lume en Padrón. Polo momento están afectadas 100 de hectáreas. Numerosos medios traballan dende onte para estabilizalo. Máis de 4.500 persoas reúnen a 8ª edición da Romaría que organiza o PP Provincial da Coruña no Pino. Presentes numerosos cargos populares. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, reivindicou a xestión da Xunta en servizos públicos e política industrial. Para seguir facendo a Galicia do sí, onde os servizos públicos funcionan. Amigas e amigos, seguiremos traballando para que Galicia siga sendo esa illa de normalidade, entre tanto disparate. Este é o momento do ataque mortal contra o líder da banda venezolana Tren de Aragua, cualificada por Washington como unha das organizacións terroristas máis sanguinarias do planeta. O propio Trump anunciaba nas redes sociais a morte do coñecido como Neno Guerreiro. A operación desenvolveuse en territorio venezolano en coordinación co goberno de Delcy Rodríguez. E así, totalmente destrozada, quedou a igrexa do campo da Feira de Parga no concello lucense de Guitiriz. O retábulo e as imaxes dos santos que había dentro sufriron danos importantes pendentes de catalogar. Por causas que se investigan, un tractor bateu contra a capela. O condutor do vehículo fuxiu e deu positivo nas probas de alcolemia. Agullas, la e vistas ao mar. A praia da Fonte en Vigo converteuse hoxe nun gran obradoiro ao aire libre para celebrar o Día Mundial de Tecer en Público. Unha afección que ademais cada vez conquista a máis xente nova e coa satisfacción tamén de crear algo coas túas propias mans. Seguro que xo notaron. Mesmo pola noite a calor non dá tregua esta fin de semana. E se observamos este mapa coas alertas activadas desta hora, ven que a situación segue sendo bastante complicada. Hai unha alerta amarela en gran parte da Costa da Morte, dende Camariñas ata Ribeira. E laranxa, ollo no interior desta provincia e tamén na provincia da Coruña e na de Pontevedra. A calor, malia baixar lixeiramente de intensidade nesta zona respecto a onte, segue apertando con moita forza. Alejandro Álvarez, ti estás en Forcarei, precisamente un deses puntos marcados no mapa. Si, Antía, aquí no interior da provincia de Pontevedra, en concreto aquí en Forcarei o termómetro xa rolda os 32 graus despois dunha noite que foi bastante quente nalgúns puntos de Galicia, como por exemplo en Vimianzo e Carnota. Agora mesmo están activos eses avisos amarelos por altas temperaturas, nalgúns puntos poderíamos chegar aos 35 graus e durante esta tarde vanse activar tamén avisos amarelos por treboadas. Activas tamén esas alertas por risco deste calor inusual para a saúde, alerta naranxa aquí no interior da provincia de Pontevedra, tamén no interior da provincia da Coruña e no caso da Costa da Morte esa alerta é amarela, polo que toca extremar as precaucións, sobre todo para os máis cativos, para os máis maiores e as mulleres embarazadas, hidratarse ben, non expoñerse ao sol nas horas centrais do día e, por suposto, vestir con roupa axeitada, con roupa ben fresquiña.
Os avisos por calor abafante continuarán na xornada de hoxe pola maior parte de Galicia. En Vimianzo, na Coruña, erguíanse con 31 graus nos termómetros, pero pouco menos acontecía en Cuntis, en Ponte, Caldelas ou en Losame, onde se superaban os 30 graus xa de mañá. A previsión é que as temperaturas máximas sexan similares ás de onte ou mesmo superiores en zonas puntuais. Mal, moi mal. Demasiada calor para este tempo. É anormal, pero bueno, eu como pasei do frío ao calor estou encantada. Segundo o Meteo Galicia, en Ourense prevese chegar aos 38 graus ao longo do día e no resto das principais cidades galegas superaránse os 30 graus. Pontevedra e Santiago de Compostela poderían marcar 34 graus, Vigo e Lugo 33 e a Coruña quedaría con 30. Con esta situación hai un aviso amarelo por altas temperaturas que abrangue o litoral norte da Coruña, o sur de Pontevedra e a maior parte do interior de Galicia. Onte xa vou estar con ventanas abertas e hoxe de momento ainda aguantamos, pero irá peor, creo, durante o día. Eu levo ben porque non traballo. Salgo sol cando quero. Creo que en Galicia temos un tempo maravilloso, no que alternamos moitos meses de choiva e que veña este tempo agora así é unha bendición. Co paso das horas, as altas temperaturas poderían abocar a tormentas localmente fortes polo serán nas montañas de Lugo e Ourense. Diante deste episodio de calor, a Xunta mantén unha alerta de nivel laranxa no interior das provincias de Pontevedra e da Coruña que moitos combaten con mar ou con sombra. Metémonos na casa cando apreta e salimos por a fresca. De feito, onta noite estaban as terrazas cheas aquí en Forcarei porque se estaban magníficamente ben. A situación cambiará lixeiramente cara ao domingo ca aparición de treboadas no interior do país que farán diminuir lixeiramente as temperaturas máximas, aínda que para Ourense seguen esperándose 35 graus. E con estas temperaturas, un dos mellores plans é coller a toalla e marchar para a praia. En momentos así, o que normalmente sería un baño para valentes, hoxe convértese na mellor solución. Xoel Rodríguez. Dende logo, Antía, e máis se atopan areais como este aquí no Porto do Son, onde as temperaturas desta hora xa superan facilmente os 27 graus, pero que contrastan coa temperatura a que se atopa a auga, de alrededor duns 15 graus de temperatura. Ollo porque chama a atención a temperatura precisamente que se rexistrou a 1:20 desta tarde na cidade da Coruña. A estación meteorolóxica de Meteo Galicia rexistraba ali 35,9 graus, e con este panorama son moitos os que deciden fuxir dos puntos do interior desta provincia para chegarse ata o sur e ata o litoral e gozar deste tempo. Desta hora, como ven, aínda son moitos os que continúan nos areais, pero a esta hora, as horas centrais do día, o mellor precisamente é evitalo e refuxiarse á sombra tanto nas terrazas como nos restaurantes. Por diante aínda queda tempo para gozar dunha tarde espectacular de sol e praia na nosa comunidade, tendo en conta tamén que continúa aquí no sur da provincia da Coruña, no suroeste, ese aviso, ese nivel amarelo por este episodio extraordinario de calor. Que nos dera estar ali agora mesmo para combater esta calor. Ben, de seguido regresamos con toda a información do tempo, pero antes imos con outros asuntos. Alfonso Rueda promete traballar para garantir a estabilidade en Galicia nunha España que necesita segura decencia. Dixo na tradicional romaría que organiza o PP provincial da Coruña no Pino, que nesta 8ª edición reuniu unas 4.500 persoas. Os populares poñen a conta atrás para as eleccións municipais que se celebran en menos dun ano e para as que Alfonso Rueda marca este obxectivo para a provincia da Coruña. Eu quero ter aquí a un alcalde da Coruña, a un alcalde de Santiago e un alcalde de Ferrol, e a partir de aí todo o que teña que vir. O presidente reivindica a xestión da Xunta en servizos públicos e política industrial. Onde sabemos que esas 4.000 vivendas que hai que facer, onde sabemos que esa captacións de inversións estranxeiras que teñen que vir aquí porque nos ven un lugar confiable. Seguiremos traballando para que Galicia siga sendo esa illa de normalidade, entre tanto disparate. E asegura que na Moncloa non hai ninguén ao mando e que España necesita a Feijóo máis que nunca. España necesita limpeza. España necesita decencia. España necesita dirección. E España necesita, por enriba de todo, sentidiño. O presidente do PP responde que o modelo de Galicia é o que quere levar ao goberno de España. Aquí non se goberna para resistir, gobernase para servir. E fai unha promesa. E vou a seguir traballando para que o próximo presidente do goberno de España sexa exactamente o Feijóo que Galicia coñece.
En a política nacional seguimos pendentes da imputación do xuiz Calama o que fora presidente do goberno, o socialista José Luis Rodríguez Zapatero. Investígao por contrabando e delito fiscal tras incautarlle xoias valoradas n1.300.000 euros. Os socialistas insisten en respetar a presunción de inocencia. Ni nos doblegan ni nos callan. Respetamos a la justicia. Pedimos también respeto por la presunción de inocencia, que es una piedra fundamental del Estado de Derecho. Os de Goberno piden explicacións. A ministra Mónica García exíxelle a Zapatero que sexa honesto e aclare a orixe das xoias incautadas. El señor Zapatero tiene que dar explicaciones de todo lo que ha salido y en concreto tiene que dar explicaciones de lo que ha salido últimamente, que son el valor de las joyas, ¿no? El valor de las joyas por 1 millón. ¿De dónde han salido esas joyas? Consideramos que el ejercicio de la política tiene que ser un ejercicio de la política honesto. Dende o PP insisten, as cloacas de Ferraz están cheas de Pedro Sánchez e instan a botarse a un lado. Vamos efectivamente a hacer una limpieza total. Vamos a hacer una limpieza completa porque lo han podrido todo. La cloaca ha manchado la Fiscalía, ha manchado la Guardia Civil. P.S. es realmente el que maneja la gran cloaca de la política española. Ione Belarra anuncia que será candidata de Podemos na Comunidade de Madrid. A líder do partido propón a militancia dalo paso como fixera Pablo Iglesias no 2021. Belarra di que se presenta con toda a humildade e determinación. E os Estados Unidos acabaron co líder da organización venezolana Tren de Aragua, cualificada como terrorista por Washington. Segundo anunciou Donald Trump na súa rede social Truth, o ataque foi enérxico, rápido e letal. A operación desenvolveuse en coordinación co goberno de Delcy Rodríguez. O goberno estadounidense acusaba o coñecido como Neno Guerrero de converter unha banda carcelaria centrada na extorsión e o suborno nunha organización criminal de alcance continental. E decomiso histórico de drogas no Pacífico Sur grazas a unha operación conxunta entre Costa Rica e os Estados Unidos. Interceptaron un semisumerxible con máis de 3 toneladas de cocaína, o maior cargamento capturado nunha soa nave en augas costarricenses. Representa un golpe significativo ás estruturas de narcotráfico internacional que operan na rexión. Foron detidas 4 persoas neste operativo. ...28 detidos e 30 kilos de cocaína. É o balance dunha operación contra o narcotráfico que se desenvolveu en Valencia, Alacante e Murcia. A organización operaba no Levante e empregaba vehículos con compartimentos ocultos para transportar droga e cartos. A Policía Nacional interviu 720.000 euros en efectivo, armas de fogo, lingotes de prata e unha vintena de vehículos con fondos ocultos. Ademais de cocaína, incautáronse de 12 kilos de MDMA. 6 dos arrestados ingresaron xa en prisión. Importante operación tamén contra o narcotráfico no Estreito. A Garda Civil interceptou preto de 5 toneladas de hachís. Unha operación coordinada entre a Garda Civil española e a Xendarmería Real marroquí. Nunha espectacular persecución por mar e por aire, impediron a introdución en España dun importante cargamento de droga. E un motorista perdeu a vida nun accidente de tráfico en Redondela. Ocorreu pasadas as 11 da noite. Circulaba pola Nacional 550 á altura do camiño de Fortóns, cando por motivos que se descoñecen saiu da vía. Foi un particular quen deu o aviso. A partir de aí mobilizouse todo o operativo de emerxencias, pero desgraciadamente só puideron confirmar o falecemento do motorista. Unha testemunha contábanos así o ocorrido. E derrapou aí, bateu de frente contra a esquina do muro. Foi parar ali. Foi mesmo de frente ali a moto, ele, claro, deu co peito e estaba sangrando por a boca, non? Mira, el eterno problema deste sitio é a gravilla. É imposible, isto é raro, mes que non hai un accidente aquí. Se hai cuidado de ter a gravilla limpia, pois non suele pasar tanto, porque é unha curva peligrosa, e derrapan todos aquí nesta curva e van parar a casa de enfrente normalmente. Outro falecido tamén nun accidente en Vilar de Bos, que deixa ademais un ferido de gravidade. O sinistro produciuse pasadas as 7 da tarde deste venres na vía que conecta Vilar de Bos a Trave, na parroquia de Berrande. O vehículo saíuse da vía e bateu contra unha árbore.
Continúa activo o incendio forestal que se declarou onte a tarde na parroquia de Herbón, en Padrón. A toda agora queimáronse máis de 100 hectáreas e, malia que quedan algúns focos activos, dende o operativo de extinción coidan que podería quedar estabilizado nas próximas horas. O lume declarouse ás 4 da tarde nunha zona de monte na parroquia de Herbón, estendeuse con velocidade debido ás altas temperaturas e a complicada orografía da zona que dificultaba o traballo das brigadas e o acceso das motobombas. Un terreo en que está a ser fundamental o apoio dos medios aéreos con 6 avións e 5 helicópteros loitando contra as lapas. Unha axuda vital que tivo que parar en canto caeu a noite. A noite, estuvo controlada, sabes, pero, bueno, con ese risco que ao final non tes os medios aéreos e demais, pero tuvemos 2 motobombas, fixeron un cortafogos por aí bastante amplio, entón controlaron bastante, o vento acompañounos. O incendio non chegou a ameazar ningún núcleo de poboación, pero sí que afectou o tendido eléctrico provocando cortes de luz que en lugares como Herbón aínda se mantiñan ao mediodía. Tamén tiveron problemas co sinal de telefonía móvil e mesmo ca da televisión. Parece ser que non hai luz, estaban sin telefonía móvil, xa ves os avións a funcionar, sin tregua, porque creo que ardeu bastante todo pola zona de Carcacía, Pazos e Herbón, pero é pouco que sabemos. Nós sí que tuvemos sin tele ayer toda a tarde. Claro, están sin luz eléctrica, bueno, ao final sin as cousas básicas, sabes? E a xente está un pelín preocupada por eso. Teñen os arcóns cheos de carne, bueno, teñen medo que se estropean as cousas, porque ahora mesmo xa casi levan 24 horas sin luz eléctrica, é unha incomodidade, claro. O lume achegouse moito a varios invernadoiros en que se cultivan os pementos de Herbón, pero os equipos de extinción conseguiron controlalo antes de que estragase a colleita. A Mancomunidade de Montes do Baixo Miño volve poñer en marcha por segundo ano consecutivo o programa Ollos no Monte, como ferramenta para a loita contra os incendios. O ano pasado evitaron 14 lumes ao seren detectados no seu inicio. Raquel Gandoi. Porque o lume non entende de marcos nin de límites entre comunidades de montes, o verán pasado naceu este proxecto que pon os seus ollos nas serras da Groba e da Argola. Baixo a tutela da Mancomunidade do Baixo Miño, unhas 30 comunidades de montes máis colaboran coas patrullas de vixianza. Simultaneamente poden chegar ás 300 persoas e a través dun grupo de WhatsApp patean os territorios para alertar nese grupo de situacións perigosas e inicios dos lumes. O ano pasado frearon 14 conatos de incendios. Esta mañá participaron en Goián nun curso de formación impartido pola Xunta. Lumes de territorio que non atenden a límites dunha ou doutra comunidade de montes que poden ser apagados ou controlados no seu inicio gracias a patrullas de vixianza, xente de máis de 30 comunidades de montes das serras da Groba e da Argola. Coa chegada da tempada de alto risco de lumes, a Mancomunidade dos Montes do Baixo Miño volve poñer en marcha o programa Ollos no Monte, unha rede comarcal de xente do común que alerta de situacións perigosas ou inicios dos lumes. A idea xa estaba rondando as cabezas e a raíz do primeiro conato de incendio que se urdiu en Fornelos, en O Rosal, e automáticamente nada, aos poucos minutos outro no mesmo momento en Loureza, e vendo os medios a xente que chamaba, a xente que chegou ali axudando, pensamos isto hai que pôr en marcha, hai que coordinarse, temos que traballar en conxunto, todos xuntos, axudarnos uns aos outros. Aí naceu Ollos no Monte, dai foi o inicio de Ollos no Monte. Non somos brigadistas, a nosa función non é loitar contra o lume ou apagar os lumes, trátase de intentar evitar que se produzcan. O sea, nos estamos enfrentando a uns lumes que non coñecíamos, que son moito máis virulentos, que ten que ver ca cantidade de combustible que hai no monte por cambios socioeconómicos. Entón, a nosa labor é intentar evitar que se chegue a formar ese gran incendio. A maior maneira é atallalo canto antes. Este sábado en Goián, moitos homes e mulleres preocupados polos seus montes recibiron unha formación sobre incendios baixo o paraugas da Mancomunidade de Montes do Baixo Miño. Asistiron ás clases dos brigadistas forestais do Distrito 18 e membros da UDEX, a Unidade da Xunta de Directores de Extinción de Incendios. E no concello lucense de Guitiriz, unha capela acabou destrozada por un tractor que chocou contra o muro posterior do templo. O condutor do vehículo abandonou o lugar dos feitos, pero foi localizado e deu positivo na proba de alcolemia. Hoxe, a capela que está situada ao fondo do campo da feira de Parga, en Guitiriz, está tapiada con tablóns. O muro traseiro quedou esnaquizado. A poucos metros está o tractor que puido ser o causante do destrozo.
aínda leva as pedras en riba. Pouco sei exactamente que non estaba aí naide o vivo. Ou polo menos non nos consta que naide o vira directamente, máis que quen queira que o fixera. Un tractor parece que se esnafrou contra a capiña, causándolle un boquete enorme, destruindo un retablo do siglo XVII, dañando varias imágenes, ainda puido ser peor do que foi. Afortunadamente non había ninguén dentro. Os danos máis graves están no interior. Parece que hai bastantes daños, sobre todo no retablo. Algúnas imaxes lograron salvarse e outras parece que están dañadas que necesitarán, claro, bastante restauración. O retablo quedou partido en cachos, seguramente algúns cachos ainda están dentro debaixo das pedras do muro. E pois o San Roque, hai veía dúas imaxes de San Roque, unha imaxe máis nova que estaba en laterales e non tuvo daños, pero a realmente a máis valiosa, que é a que estaba no retablo, policromada, que se ve que estaba restaurada de reciente, pois esa soltouse da súa base, caeuse o sombreiro, un San Francisco faltanlle as maus, o San José dañouse un pouco a cabeza. Sucedeu pola tarde, pero o conductor do tractor abandonou o lugar dos feitos. Cando a Garda Civil o identificou, fixolle as probas de alcolemia, parece ser que superaba o límite permitido. O lugar quedou sinalizado e as misas se trasladarán para a igrexa parroquial, onde se gardan as imaxes que se puideron salvar do accidente. A intención é restauralas. Como comentábamos o comezo deste telexornal, o episodio de calor continúa na nosa comunidade. Hai varias alertas activadas e o peor estáse vivindo no interior da provincia da Coruña e na de Pontevedra. Alejandro Álvarez, como están combatendo por ali estas altas temperaturas? Pois, Antía, como podedes comprobar tras de min, agora mesmo pouca xente aquí en Forcarei se atreve a sair á rúa e aqueles que sí que o fan, pois buscan unha boa sombra para tomar algo ben fresquiño. Agora mesmo o meu teléfono móvil marca os 32 grados, estamos tendo outra vez unha tarde de calor sofocante, polo que non nos cansamos de repetilo. Toca extremar as precaucións, sobre todo as persoas máis vulnerables. Hidratarse ben, non expoñerse a calor nas horas máis fortes do día e tamén vestir con roupa fresca. Agora mesmo o 112 ten activas esas alertas de risco para a saúde desta calor. Aquí no interior da provincia de Pontevedra, esa alerta é laranxa, tamén no interior da provincia da Coruña, e no caso da Costa da Morte, esa alerta é amarela. Moito ollo, porque esta tarde, nalgúns puntos de Galicia, poderían volver a superar os 35 graus. Desde a Consellería de Sanidade insisten en tomar precaucións ante este episodio de calor e vixiar particularmente os grupos de risco, bebés, anciáns e enfermos crónicos, atendendo a 3 medidas. O máis importante é hidratarse, vale? A segunda parte é protexerse, é dicir, pois eso, estar á sombra, como estamos ahora mismo, ou con viseiras, gorros e demais, e a terceira parte xa é refrescarse, non? Tanto por traballo como por ocio, días de temperaturas altas como as que estamos vivindo poden causar síntomas de fatiga, sobre todo cando estamos facendo esforzo físico. As horas de mediodía, primeira da tarde, se podemos evitámolas porque non estamos habituados a unhas temperaturas tan altas. Se temos que practicar deporte nesas horas, temos que ser conscientes de que fai moito calor, entonces baixarlle o ritmo, non pasa nada, hidratarse máis, non pasa nada, mañá será outro día. Tamén debemos ser conscientes do dano solar na nosa pel. Se algún tempo hai no ano para usar vestidos claros é agora, porque refugan o sol, moito máis, e sobre todo que sean de manga longa, pantalón longo, mellor así para evitar insectos, picadas e queimaduras. E fundamentalmente debemos evitar situacións extremas que poden derivar nun golpe de calor. Como se identifica? Bueno, pois é xa porque hai convulsións, estamos con, desmayos, a temperatura sube moito, son temperaturas casi ao redor de 40 grados, vale? Entón, nese caso, sí que, evidentemente, sacar a persoa tamén do sitio onde se atope, intentar baixarlle a temperatura mentras non ven a asistencia, e logo, despois, en principio, aquí non se debería dar de beber, porque a rehidratación xa ten que ser vía por suero. Por iso, estas recomendacións son xa para todo o verán. Os animais e as plantas tamén sofren coa calor. En pleno poxeo das hortas convén tomar precaucións para evitar que a sequen. Cristina do Río.
Para atender a horta nestes días de tanto calor compre madrugar a primeiras horas da mañá nestes hortos urbanos de Montalegre en Ourense xa había xente regando porque hai que fuxir das horas centrais do día, pero non todos os produtos sofren da mesma maneira. As leitugas, por exemplo, son especialmente delicadas, tamén os tomates que xa están en floración, pero hai outros produtos máis resistentes e incluso que saen beneficiados coa calor, como as cabaciñas. A mañá pola fresca é o mellor momento para regar nutrientes para que aguanten o resto do día. Ahora pa chuvia, porque así a leituguiña non lle ven ben regala moito así de moita presión. E botalle agua por abaixo, pero por arriba queima o sol todo. Tiño ali arriba unhas faviñas que xa ten as queimadas. A case 40 graus nas horas centrais do día, as plantas máis fráxiles prácticamente arden. Por exemplo, os tomates botan a flor e cae abrasada. Eu, por exemplo, aí teño que arrancar dos tomates que están secos, porque por máis que regues... As cabaciñas, pola contra, seguen medrando con forza. Calabacir moi ben, porque lle gusta o calor, entón a tope. De un día para outro xa hai calabacir, sí. Fanlles parapetos para reducir o impacto do sol directo, pero o que aconsellan os expertos, sobre todo, é ser coidadosos coas regas. Levar a auga ao pé da planta e non ás follas. Regar o pé, nada de regar con mangueira por arriba, porque se deixamos a planta húmeda, co calor proliferan fungos e bichos. Tamén os animais sofren con tanta calor e buscan o acubillo das sombras e auga fresca. Non saben onde meterse, están moito na terra escarbando para refrescarse. Fina ocúpase de lles manter os bebedoiros cheos con auga fresca e tamén un pequeno estanque para os patos e as ocas. Teño ali xa cubos con agua. Cando vacían algo a piscina das ocas, pois rellénolle. Como as persoas, pasan as tardes á sombra e non se reactivan ata o final do día. Altas temperaturas que invitan a estar a remollo todo o día. Non só os areais están hoxe ateigados de xente, tamén os ríos e as piscinas. Estas imaxes que ven corresponden ao Aquapark de Cerceda. Centos de persoas achegáronse hoxe ata aquí para gozar do tempo e da auga en familia. Os areais de toda Galicia tamén estiveron ateigados de xente. Pois con este calor na praia, aí tranquilamente, e despois ir a algún sitio que haya sombra para poder comer e xa está. Bañarnos, que a auga está moi boa. A auga, bueno, está un pouquiño fría, a verdad. Non é que estea congelada como no inverno, pero ainda corta un pouco nas pernas. A pesar desa auga fría, con estas altas temperaturas é normal que hoxe os refuxios sexan os nosos areais. Moitos aproveitaron para desplazarse ata as zonas de praia e intentar pasar dunha mellor maneira esta calor abafante. Xoel Rodríguez, non sei se che deu tempo de probar polo menos un pouco da auga. Pois non é por dar envexa Antía, pero sí que deu tempo. E máis, resulta complicado non facelo tendo en conta que aquí no Porto do Son nos atopamos xa alrededor deses 30 graus e que a auga, dende logo, está uns máis que refrescantes 15 graus de temperatura. Ollo porque está sendo precisamente aquí na provincia da Coruña onde se están registrando hoxe os valores extremos deste sábado, 36 graus, por exemplo, en Carballo e 35,9 graus que se registraron a 1:20 desta tarde na cidade da Coruña. Ollo porque este é un valor de récord para o mes de xuño dende o ano 1980. E con este panorama, como dicías, están sendo moitos os que durante toda a mañá e tamén desta hora continúan achegándose a areais, a zonas fluviais como esta para poder escapar precisamente deste calor. Por diante aínda queda tamén unha tarde para gozar destas temperaturas, tendo en conta esas recomendacións e tamén que aquí no suroeste da provincia da Coruña está activo ese nivel amarelo por un episodio de calor, dende logo, extraordinario. Grazas, Xoel. Quizáis esta noite tampouco dormiron demasiado ben. É normal, os termómetros rozaron os 30 graus nalgúns puntos de Galicia, deixando unha noite que chegou á categoría de ecuatorial. Foi unha noite longa. Si, estaba sentada na cociña. Sí, era imposible dormir. Pois, si digo a verdade, vanme chamar tola, pero abrín a porta da nevera e a beber. Coa calor propia doutras datas. Para nosotros esto es normal en verano. Pero para aquí he traído ropa como va a hacer frío, bueno, guardé. E mesmo doutras latitudes. Pero ahora en Barcelona, antes de venir, hacía un calor insoportable también. Allí es una pasada. Aquí sería mejor que en Barcelona en cuanto al clima. Noite ecuatorial, é dicir, por riba dos 25 graus nalgúns puntos. Pues bastante mal. Moito calor, un bochorno grandísimo. E mesmo roldando os 30 noutros.
Es que lo hemos visto en la televisión que teníamos a las 3:20, me parece, en 28 grados, digo, con razón, calor. Onde a temperatura estivo entre os 20 e os 25, fálase de noite tropical. Bueno, allí se notaba un poquito más de fresquito, porque estaba frente a la playa y tal. Bien, bien. Esta noite, o mercurio volverá a custarlle baixar desas temperaturas. E con esta calor chegan tamén as carrachas e en Galicia comeza a preocupar a presenza deste molesto arácnido. Adoitan aparecer en animais, pero coidado, porque tamén nos poden picar a nós, os humanos. Chega a calor e con el as carrachas. Moito calor e hai moita bandada de garrapatas, entonces hai que ter cuidado de que nos acerca a determinadas zonas. Preocupa o aumento nas últimas semanas. Nos espacios, nas axilas, ¿verdad? E todo o que é a barriga, onde a piel é máis blandiña. Sí, que proliferan moito os carrachos, van proliferar moitísimo os mosquitos e todos os artrópodos, porque vimos de un inverno moi chuvioso, de unha primavera chuviosa, e sobre todo estando en esas altas temperaturas facendo o seu traballo, non? Non só traban os animais, tamén os humanos. Hai que ter cuidado porque poden quedar algunha que se lle desprenda e chegar a casa hai que revisar. Transmiten enfermedades que en moitos casos son enfermedades moi peligrosas para o ser humano e para os nosos animais, non? Recomendan roupa que nos protexa, levar prendas claras e cos animais evitar lugares de ervas altas. E intentar, leválo por zonas que non haya maleza. Se nos morde, importante identificar a propia carracha. O mellor sacarlle ao animal cunha pinza e se nos morde a nós, acudir a un centro médico para extraela. Moito cuidado, sí. A detección temprana pode evitar complicadas enfermidades asociadas. E agora imos ver un adianto da previsión meteorolóxica para esta tarde e os próximos días. Noelia. É que estamos mergullados nun episodio de calor aquí na nosa comunidade con temperaturas que están sobrepasando os 35 graus en zonas do interior e que xa tivemos unha noite tórrida, cálida, que nas 4 ou 5 da mañá ainda os termómetros estaban rozando eses 30 graus. Vemos precisamente ás 2:30 como estaban xa eses termómetros, pois precisamente temos xa valores que avanzan moito dos 30 graus. É o caso de Narón con 33, en Cedeira 33, Coristango con ese mesmo registro, en Vigo xa temos 30 graus, en Vilamartín de Valdeorras tamén sobrepasando amplamente os 33 graus e agardamos que esas temperaturas poidan chegar na Bacía do Miño a preto dos 38, porque temos aviso por altas temperaturas, pero outra consecuencia desas altas temperaturas son as treboadas que xa están descargando no país veciño. Aquí en Galicia estamos vendo algunha nube de evolución, pero aínda sen grandes consecuencias. Agardamos que en zonas como na montaña de Lugo ou na de Ourense esas nubes descarguen de xeito localmente intenso, forte, con refachos significativos e ademais con algunha que outra sarabiada. No resto teremos nubes de tipo medio alto nunha xornada moi cálida tanto en zonas costeiras como tamén no interior. Aí vemos nas 7 principais cidades galegas, en todas elas imos chegar aos 30 e mesmo superar ese registro. Pero non son as grandes cidades galegas, tamén en outras moitas vilas teremos valores en torno aos 35 graus. É o caso, por exemplo, de Castelo de Miño que chegará aos 38, temos aviso amarelo por calor nestas zonas, teremos en Monforte, por exemplo, 36 graus, en puntos de montaña, 29 na Fonsagrada, Perafita 29, e fíxense no norte, porque en Ortigueira tamén chegarán aos 30 graus. Imos ver a evolución de cara aos próximos días. Aquí temos unha gráfica para esas temperaturas máximas, tanto en zonas de montaña como tamén en esas zonas xa máis do val, xa en zonas como, por exemplo, en Valdeorras, onde tamén nesas zonas da Bacía do Sil tamén as temperaturas son moi elevadas. 36 graus agardamos hoxe no Barco de Valdeorras de máxima, 32 no Folgoso de Courel. Mañá descenden as temperaturas, van no facer pase niñamente para colocarse ao redor dos 30 graus para comezar a próxima semana, que teremos tanto no Folgoso de Courel como no Barco de Valdeorras entre 30 e 29. Oxe, o que compre é buscar unhas zonas de acubillo desta calor abafante, porque, como decimos, superaremos os 35 graus no interior. Que buena pinta tiene, Ten un patrón reticular. Un tempo solleiro no que temos que extremar as precaucións, como dicía Noelia, a hora de expoñernos ao sol para evitar queimaduras que poidan desembocar nun cancro de pel. Hoxe celebrase o Día Mundial do que é o cancro máis frecuente en todo o mundo, cunha incidencia que non deixa de subir. Para reducir a mortalidade do cancro de pel hai dous factores importantes. Por unha banda, a prevención, que implica protexernos fronte á exposición ao sol, e por outra, lograr un diagnóstico precoz que permita un tratamento exitoso. Para iso non podemos deixar de vixiar calquera lesión cutánea que presente cambios.
Por eso es importante el revisar cualquier lesión pigmentada que haga cambios en su forma, tamaño, color o evolución. Con respecto a la prevención, lo más importante es evitar la exposición solar, evitar las quemadas solares en la infancia y evitar la exposición solar crónica en adultos, protegiéndose, además de con cremas fotoprotectoras, también con ropa, con gafas de sol, sombrero. E hoxe coñecemos un logro moi importante da sanidade pública. O Hospital 12 de Outubro en Madrid conseguiu realizar o primeiro trasplante simultáneo de intestino e de páncreas de España. É un dos poucos no mundo. A cirurxía realizouse con éxito xa no mes de marzo, pero acaba de transcender. A operación permitiu a un paciente de 46 anos cun fallo intestinal crónico recuperar a súa calidade de vida e recibir a alta hospitalaria só 16 días despois da intervención, a pesar da complexidade de todo o proceso. Es un hito más de los que se han conseguido en esta unidad de trasplante de órganos abdominales del 12 de octubre. No solamente que acumulamos una experiencia importante, sino que somos centro de referencia nacional para tratar este tipo de patología generalmente compleja y que en otros centros no puede ser valorada. Con esto conseguimos ofrecerles una segunda oportunidad, no solo de supervivencia, sino de mejorar su calidad de vida. Estupendamente, la verdad que muy bien. Mi idea es volver a esquiar, volver a jugar al pádel, volver al gimnasio y volver a disfrutar de la vida con mis hijos, mi familia y tirar para adelante, que al final eso es importante. Este sábado celébrase o Día Mundial de Tecer en Público. Un grupo de afeccionados á costura e á calceta reuníronse ao aire libre na contorna de San Mil en Vigo. É un evento social onde comparten a súa paixón por calcetar nunha experiencia distinta ao carón do mar. Moitas persoas pasan horas entre fíos, las e agullas. Para a maioría é algo máis que un pasatempo, é unha paixón e unha terapia que comparten. Neste Día Mundial de Tecer en Público, reuníronse ao aire libre xunto a Samil case medio cento de afeccionados, o son e as vistas do mar. La gente pues se anime más a hacer labores, algo manual, artesanal, que sea más personal, una manera de hacer terapia, porque quieras o no, te libera de estrés, te libera de... bueno, te aísla un pouco. Este é un día que se celebra o segundo sábado do mes de xuño e que supón a excusa perfecta para organizar eventos como este que xiran arredor de tecer. Un cuadrado para facer unhas mantas para Perú, para colaborar. E pasar o tempo, pasalo ben. Moi ben, encántame e ademais tejer así para algo para regalar, me parece fantástico. La primera vez que vengo e la verdad que me está gustando, sí, mucho. Este encontro non conta evidentemente con restriccións de idade. Hai desde persoas que superan os 90 anos, hai mocidade e mesmo cativada. A miña sogra Puri enseñoume a facer calceta e ganchillo e desde esa é o meu hobby favorito. Si me sacan la calceta me sacan todo y entonces digo, el ganchillo ya no lo puedo hacer, así que hay que hacer lo que se puede. Psicológicamente es maravilloso. Aquí crean pezas únicas, algunhas destinadas a asociacións benéficas. O Papa León XIV xa está en Roma despois dunha intensa visita a España. O rei Filipe VI tivo que cederlle o Falcon para que viaxase tras os problemas técnicos que sufriu o avión que tiña previsto trasladalo. O pontífice agradeceu á tripulación do avión oficial do goberno español a súa profesionalidade e vocación. Ben, 3:03 da tarde. Momento para falar cos compañeiros de Tarde Piaches e ver que nos poden adiantar. Hola, Silvia. Hola, Antía, moi boas tardes. Bueno, pois, imos adiantarlles, eu penso que un dos temas máis principales do programa de hoxe que vai ser tocar pois os trastornos de conducta alimenticia. Tenemos dous testemuños para escoitar, para falar con elas, por que caen neses trastornos, e sobre todo con profesionais que poderán dicirnos cal é o problema que está na cabeza destas persoas, non? Por qué?
Por que xurde nos seus corpos esta necesidade de perder peso, Bueno, tamén teremos, evidentemente, as nosas reporteiras por toda Galicia. Non digo onde, porque vai ser un sitio que xa verán que ten moito que dicir. E Xavier Fonseca, o tempo, por que estamos a pasar tanta calor nesta fin de semana? Que está a pasar co tempo en Galicia? Bueno, pois disto e de moitísimas cousas máis falaremos no Tarde Piaches, así que agárdovos a todos, Antía. Moi pendentes entón do Tarde Piaches e antes de marchar miramos cara ao ceo e facémolo para contemplar este espectáculo de drons que a pasada noite sobrevoou o ceo de Bilbao. 1.500 drons repasaron a historia da enerxética Iberdrola que celebraba así o seu 125 aniversario. Ata aquí este Telexornal Mediodía. Moitas grazas por acompañarnos. Nos deportes, o Liceo comezou o grande, a final, polo título, Irene. Si, Antía, no primeiro partido ante o Igualada foi o gran dominador do encontro. Mañá, segundo asalto, tamén en Riazor. Uns minutos e vemos como foi o inicio desta eliminatoria.